O Plan de Mobilidade Urbana Sostible, que o equipo de goberno levará á sesión plenaria de mañá para a súa aprobación, é un documento que ten como a principal finalidade establecer unha estrategia orientada a mellorar a mobilidade, aumentando a seguridade e calidade de vida dos veciños. Segundo o rexedor, trátase dunha bella aspiración do Executivo, que agarda teña o beneplácito do resto de grupos na corporación municipal. Que un plan interesante, un plan que nos di a onde queremos ir no plan de mobilidade do noso concello. O que vai facer este plan é aumentar a seguridade viaria tanto de peatóns como de vehículos e que teñamos unha maior calidade de vida os boirenses e as boirensas. Segundo indicou o rexedor, Boiro non ten a obriga de contar cun PEMUS, pero seralle de axuda a hora de obter determinadas axudas, como son aquelas procedentes de fondos Next Generation. A verdade é que non é un plan que é obligatorio que teñamos os municipios, pero sí que é un plan que axuda en moitas dos fondos de Next Generation. O activo principal, como me dicía, é a ordenación e saber onde queremos ir ca mobilidade do noso concello tan importante como é hoxe en día. O documento é froito dun arduo traballo realizado en varias fases, nas que houve unha toma de datos a través de medidores de capacidade en distintas estradas do municipio para cuantificar o número de vehículos e a súa tipoloxía. Tamén se realizaron enquisas á poboación en xeral e a outros sectores, dando como resultado este documento, que busca racionalizar o uso dos modos de transporte con uso máis sostible, apostando pola promoción de medios alternativos como a mobilidade a pé, en bicicleta ou en transporte público. O tema do transporte urbano, o transporte a pé, o transporte en bicicleta, onde quedan fijado tamén cales van a ser os carriles bici, os sentidos de circulación das nosas vías, o tipo de estacionamientos que vamos a ter nas nosas vías. Aí se regula todo o que é a mobilidade urbana, non? E estamos falando dunha mobilidade urbana sostible, non?